3 anos. Imos vos contar o conto do Coelliño Branco. Espero que vos guste. Eras unha vez un coelliño branco. Un día decidiu buscar coles á horta para facer un cadiño. Cando o coelliño volveu a casa, atopou a porta pechada e petou. Quen é? Preguntou un vozarrón desde dentro. Son eu, o Coelliño Branco, que veño de coller coles e vou facer un caldiño. Pois eu son a cabra cabresa. E como non marches, salto-te encima da cabeza. O coelliño foise dali correndo a presa. Andando, o coelliño atopou un boi e pediulle axuda. Eu son o Coelliño Branco e fun buscar coles á horta. Volvín a casa para facer un caldiño, pero nela está a cabra caburra, que me salta encima e me espatura. Queres vir comigo? Eu non vou, que teño medo. Dixo o boi mentre lo atacaba. O coelliño seguía andando e atopou un can. Eu son o Coelliño Branco e fui buscar coles á horta. Volvín a casa para facer un caldiño, pero nela está a cabra cabraza, que me salta encima e me esmagaza. Queres vir comigo? Eu non vou, que teño medo. Dixo o can mentre marchaba. O coelliño seguía andando e atopou un galo. Eu son o Coelliño Branco e fui buscar coles á horta. Volvín a casa para facer un caldiño, pero nela está a cabra cabralla, que me salta encima e me escangalla. Queres vir comigo? Kikiriki. Eu non vou, que teño medo. Dixo o galo mentre marchaba. O coelliño seguía andando cada vez máis triste, sen esperanza de poder volver a casa. Pero atopou unha formiga que lle preguntou: "Que che pasa, coelliño branco?" Que fun buscar coles á horta. Volvín a casa para facer un caldiño, pero nela está a cabra cabruxa, que me salta encima e me esbabuxa. Pois eu vou contigo. Dixo a formiga. Non lle teño medo a unha cabra capina. Os dous volveron a casa do coelliño e petaron na porta. Aquí ninguén entra. Dixo un vozarrón desde dentro. Xa está a cabra cabresa, que vos salta encima da cabeza se non marchades a presa. E dixo a formiga. Pois eu son a formiga rabiga. E como non abras, furo-che a barriga. A cabra cabrisa deulle un ataque de risa. Jo. Entón a formiga rabiga entrou polo burato da pechadura, achegouse a cabra e... zas! Meteulle unha picada no bandullo. A cabra fuxiu como un foguete dicindo: Eu son a cabra cabresa e a esta casa non volo porque non me interesa. A formiga rabiga abriulle a porta do coelliño branco. Coas coles fixeron un caldiño, comérono e a min non me deron porque non quixeron. E colorí colorado, ese conto está rematado. Cuando gustou este conto? Que bonito, gustou vos? Pois é que lle gustou nos moito. E tedes que aplaudirte.
chicos maiores.